Resacón. Quédome pasmado no televisor. Vexo a Jorge Lema, a Xurxo e a Fon, e a Víctor Rozada, o Gos de Riazor. Claro é que xa é luns, estou aparvado, e ás 9 xa empeza a balón parado. Buenos días, mi gente. Muy buenas noches de este martes. No es lunes, esto no es a balón parado, esto se podría decir que somos Xurxo y servidor en crudo, porque hemos decidido, no sé qué hemos decidido, yo creo que me he dejado liar, así que lo primero, Xurxo, muy buenas noches, 24 horas después. Moi boas noites, somos dous frikis facendo fricadas. É así, tan sencillo como esto. A xente preguntará que carallo facedes aquí 24 horas despois dun estresantísimo partido do Deportivo cun directo de 2 horas, coa crónica, co directo da web, con non sei que. Por que facedes esto? E a miña resposta é: e por que no? Mi respuesta sería: no lo sé. Es decir, no sé por qué, o sea, sí sabemos por qué hacemos esto, porque nos flipa. Es decir, no hay otra respuesta. Ayer hicimos una prueba, hicimos un reaccionando. Estuvo bien. Fer hizo una narración brutal. Fue, ya lo visteis, fue incómodo porque iba un poquito el audio, él iba más, o sea, el vídeo le iba más rápido, entonces nosotros veíamos las cosas en diferido. Bueno, estuvo bien, ya tomamos nota para siguientes ocasiones. Pero ¿por qué estamos aquí hoy martes y solo dos de nosotros? Pues porque hemos decidido que como, bueno, hemos decidido no, porque Xurxo ha decidido que como ayer no pudimos meter las claves, vamos a probar hoy a hacer un mini programa. Esto va a ser un programa rápido, no os esperéis aquí que esto sea un cuento sufrimos de 3 horas y media. Tampoco fue la palabra mágica, Ana González, no fue así, pero podría haber sido. Entonces, lo que vamos a hacer es revisar un poquito las claves de ese Castellón 2, Deportivo 2, Un partido que yo lo confieso, verlo como fue ayer, digamos que tengo una nebulosa, así que ahora lo que vamos a hacer es, con Xurxo, analizar esas claves para que nos queden cosas más claras, porque, por ejemplo, Xurxo, Espera, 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 espera. Espera, bueno, non sei que vas facer, pero antes de meter ningunha imaxe, avísame. No Dale, vale. Es Vale. esto. Rojo. Dice Carlos Tojo, solo espero que se rectifique el ámbar de Mfulu. Hubo gente que escribió en el directo de ayer y ponía en plan de ámbar a Mella. Yo no sé si es porque cree que merece más o menos, porque no lo dejo claro. Yo entiendo que es por lo contrario. Entiendo que será porque merece menos, pero aún así, gracias a todos los que estáis del otro lado, los que estáis viendo esto. Como siempre, no os voy a dar mucho la turra porque ya lo conocéis de sobra y me aburro hasta a mí mismo, pero os podéis hacer Patreon para apoyar este contenido porque estamos en abierto, porque nos mola, la idea de olla. Pero bueno, como no me has dejado poner las diapositivas, No. tú mandas. Antes de nada, imos coa cortinilla para meter sí diapositivas. Ahora sí. Así sí, no? Así sí, tiñamos que darlle un toquecito. A ver, vimos a facer un análisis un pouquiño máis reposado, porque o de onte foi narración en directo, semáforo in live prácticamente, sin reposar, sin poder casi nin ver o partido ben. Bueno, imos darlle un pouquiño máis de análisis ao partido. Este vídeo seguramente tamén o colguemos co análisis escrito. E, bueno, un partido que eu creo que todos o vistes, a nós deunos a sensación en directo, eu volvendo a ver o partido reafírmome nesto, no que o Depor foi ampliamente superado. O punto, non sei, Víctor, antes de empezar xa con que di cada imaxe, si che parece un punto de ouro, un punto amargo, a min parece un moi bo punto, visto o visto, porque volvendo a ver o partido é que a sensación é que al Depor se le apareció la Virgen. Por expectativas yo diría que es un punto que se me queda amargo porque esperaba más viendo cómo empieza el partido, pero por las consecuencias del planteamiento del Castellón y sobre todo por cómo el Deportivo le hace frente a esos problemas, creo que al final es un buen punto porque Bajo mi punto de vista, nos llevamos un punto por la falta de puntería del Castellón, porque tiene muchas acciones en errores puntuales del Depor que rematan mal, rematan tarde o no llegan. Nosotros no tiramos una vez en la segunda parte, entonces ahí es muy difícil llevarte más premio. Yo lo dije ayer en todo el directo, confiaba en esa remontada porque el Castellón creo que te permite hacer muchas cosas. Así como llega con mucha gente, sí que hay momentos en los que queda un poquito más desprotegido. Entonces mi pena es esa, ¿no? Mi pena es no haber sabido aprovechar esas oportunidades. Pero por otro lado, entre resbalones, un día en que había varios jugadores que estaban con la flechita hacia abajo. Al final, me quedo con el punto, lógicamente, porque aquí todo lo que sea sumar es bueno, pero sí que con esa sensación de, joder, igual podríamos haber hecho como contra el Córdoba. Si quieres, antes de nada, Xurxo, porque esto sí que va a ser bueno aclararlo. Esto de Xosé, que está todo el mundo preguntando por el audio del VAR y no hay audio del VAR. Explica tú por qué no va a haber ese audio salvo que alguén se A Federación, non vai haber audio do VAR de ningunha maneira. A Federación non fai públicos os audios do VAR nos que non se chama ao colegiado a ver a acción ao monitor. E neste caso, por desgracia, o señor que estaba no VAR non chamou ao colegiado de campo a ver a acción, a falta clamorosa de Bertrud sobre Mella, e polo tanto non vai haber audio de VAR. Tan sinxelo como eso. O Depor saíu onte, bueno, filtrando que estaba descontento e demais, que iba a pedir o audio de VAR, perfecto. A mí esto sóname a pataleta tipo Real Madrid, eu entendo que mostres todo descontento, fai un comunicado, pregunta por qué, pero tampouco creo que haxa que darlle moita máis bola. É un erro para min do colexiado de VAR, sí, pero ata aquí, non sei. No nos vamos a meter en eso de momento. Sigamos un poco con ese análisis, ese punto amargo que decíamos. Yo sé que para vosotros, ayer lo comentabais, ¿no? Lo comentaba Fer, lo comentabas tú, que al final, visto lo visto, buen punto. Sí, bo punto porque a mí sorpréndeme o Castellón facíamos o análisis do equipo antes do partido e era un equipo que é verdad que con Johan Pla de vez en cando metía defensa de 4, pero viña xogando máis ou menos sempre con defensa de 3. Bueno, pois contra o Deportivo aprendeu a lección e foi moito máis conservador, aínda que pareza o contrario. Por qué? Si vedes nesta primeira diapositiva, na última liña do Castellón, eses catro defensas aí, catro defensas para tres atacantes, os do Deportivo, e un Castellón que normalmente suele ir a presionar moi arriba, esta vez o que fixo foi esperar un pouquiño o Deportivo. Eu dicía ao principio, ostra, que ben, están esperando, o Depor ten tempo, pero foi o propio Depor o que se meteu na boca do lobo, porque o Castellón o que quería era eso, poñerlle como caramelito ao Deportivo de vente, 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 saca la jugada, mete el pase dentro. E no momento no que metes o pase dentro, vemos aí como Genreau, como Jurado, como Mario Soriano, eses sombreados están totalmente marcados, como os laterais están totalmente marcados e como a única ventaxa que tiña o Deportivo era nesa primeira liña en iniciación con Markovic, creo que é o dianteiro, ahora falo de memoria, contra os dous centrales. Bueno, esa presión non surtía demasiado efecto, os centrais do Deportivo tiñan tempo para decidir que facer, pero claro, o que facían era ir cara adiante, meter o balón precisamente na boca do lobo e acabaron provocando moitísimos errores. Por exemplo, aquí vemos como Pablo Vázquez se apoia nese pase dentro á recepción de Mario e no momento no que Mario vai recibir, que fai o Castellón? Ah, salto todos. Van de Ven salta sobre Mario, vemos como no extremo dereito Alex Calatrava vai saltar sobre Genreau e posteriormente sobre, creo que Dani Barcia, e iso o que provoca é que o Depor perda o balón, non sabe que facer. Genreau debería ser home libre, Obrador debería ser home máis libre, vedes que está marcado aí con círculo, pero hai que dicilo así, o Depor estivo moi mal a nivel individual tamén, con actuacións moi malas, Mario Soriano estivo frouxísimo, Genreau non estivo ben, Barcia estivo horripilante con balón, Obrador horripilante tamén con balón e a nivel defensivo sufrindo moitísimo. Claro, o equipo non estaba ágil e no momento no que non estás ágil, no que che veñen a presionar, entras un pouco en colapso e o que provocou ese Castellón de Déixoche estar, pero cando metes o balón, cando das o pase e cando vou a por ti, foi un estrés tremendo e numerosas pérdidas. Estaba revisando ahora, e xa che deixo, Víctor, foi o partido con máis pérdidas do Deportivo en primeiro tercio de toda a temporada. Es que yo justamente mi sensación es esa, es decir, al final sí que es cierto que el Castellón hace muy bien esa presión, porque es una presión en bloque muy bien hecha y se vio en varias fases del partido cómo conseguían saltar a ese hombre y el Depor está incómodo, pero hemos visto muchos partidos en los que equipos con presión muy alta, el Deportivo consigue salir. ¿Por qué consigue salir? Porque tienes jugadores con calidad como Ximo, como Barcia, como Mario Soriano cuando recibe y se gira. ¿Qué pasa ayer? Ayer mi sensación es que hay muchos pases malos. O sea, hay una gran cantidad de jugadores que se vieron de apretar mucho las botas, no estaban cómodos con el césped. De hecho, José Ángel lo dice en la rueda de prensa, le preguntan en plan de el tema de las botas. Dijo, no, mira, yo jugué con taco de aluminio, igual que muchos otros compañeros, y resbalamos todos. Parecía que era un tema del césped. Lo comentamos durante el directo, parecía que los jugadores pisaban incómodos y demás. Entonces, aquí se suman dos cosas. Una, un Castellón que al principio te dice, vente, ven, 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 que yo ya sabes que subo con muchos, pero atrás tengo huecos, entonces vente. El Depor empieza a estar cómodo y se lo cree un poco. Y cuando el Depor está cómodo es cuando ellos aprovechan para ajustar. Y a través del primer error, que no sé si es esa jugada o otra anterior, que es Obrador el que la pierde, como que el Deportivo, ay, que es que me la pueden robar aquí. Y cargaban muchísimo nuestra banda izquierda. Es decir, la presión en la banda de Obrador y hasta el juego era casi siempre en nuestra banda más débil, que era la de Obrador y Yeremay, no era a través de la de Ximo y Mella. Foi unha sensación parecida á que o equipo transmitiu en Córdoba. Se lembrades aquel partido co Córdoba cunha presión pero moitísimo máis alta, e esa presión sí que fixo que o Depor se estresase moitísimo máis. Neste caso era como unha calma falsa. O Depor tiña moitísimo tempo para iniciar, pero non tiña pausa, quería meter ese balón rápido aí dentro, quería progresar, e no momento no que caía na trampa, era o Castellón o que saltaba. Aí vemos outra vez. Pablo Vázquez mete balón dentro, Genreau vai ao apoio e, claro, está presionado, en vez de ter calma ou devolverlle a Helton para que xogue cara a Barcia, que é o que está solo, e cara a Obrador, que é o que está solo, onde hai menos xente, Genreau vese aí medio apretado e decide soltar o balón para José Ángel, un José Ángel que ademais, que é o que está aí no medio campo ao lado do árbitro, tamén está presionado. Bueno, incluso o pase, como dicías ti, é malo e directamente o balón vai a Mabil. Así, numerosas veces. De feito, Gilsanz comentaba que era foi unha das claves nesa primeira parte, no? A cantidad de pérdidas que acumulou o equipo. Que podía facer ante esas dificultades para progresar máis combinativo? Intentar xogar un pouquiño máis directo. O que pasa é que aquí vemos como sí, como Genreau, Mario Soriano e Jurado, pois atraen un pouquiño a presión e Pablo Vázquez, que era ese home libre do que falamos, os dous centrais sí que tiñan tempo e espacio para decidir que facer, progresa un pouquiño e atopa ese pase vertical cara a Zaca. Con Mella facéndolle o desmarque de ruptura, Zaca consigue recibir e Yeremay é o que aparece para recibir a espaldas do medio do campo, vemos aí esa zona sombreada de blanco e para facer casi un 3-4, un bo ataque. Que pasa? Que iso casi non o vimos porque Zaca quedouse outra vez moi poucos balóns. E creo que foi unha das chaves e unha das cousas que cambiou con respecto á primeira volta. Na primeira volta, se lembrades, cando o Castellón iba a apretar arriba, que fixo unha presión moito máis alta, o Depor, entre que atopou mellores solucións con Escudero aí aparecendo por dentro para sacar o balón xogado e que non tiña ningún tipo de problema en golpear directo e gañar moitísimos balóns, fíxolle moitísimo dano ao Castellón. Esta vez non pasou iso. Un, porque o Castellón estaba máis protexido. Dous, porque, curiosamente, e esta vez de feito negativo, Zaca non é Barbero. Es que, de hecho, el Deportivo mejora con esa entrada de Barbero en la segunda parte. Y aquí, claro, cuando tienes un delantero que es tan móvil como Zaca, que no es referencia, es lo bueno y lo malo, ¿no? De tener un delantero móvil, que claro, el delantero móvil no vale para fijarte centrales, lo que vale es para meterse entre ellos, para transitar. Cuando no transitas, solo te quedan esos pases directos y claro, cuando el que saca el pase directo es Pablo Vázquez, Pablo Vázquez no tiene el mismo pie que Barcia. Aún en un día malo de Barcia. Entonces, bueno, yo creo que por ahí también es otra de las claves, ¿no? Ese planteamiento que hasta pensábamos en plan de, bueno, pues igual hoy sí que apuesta por Barbero, porque igual necesitas ese delantero un poquito más que te dé juego de espaldas, pero al final 11 de gala, salvo Genreau, porque entra por Villares, que creo que comentaba Jorge Lema en Twitter, ¿no? En plan, todo el mundo quiere sentar a Villares, pero ay, Dios mío, ¿quién hace de Villares? Tal Clásico cual, de siempre. E igual tamén se notou, no? Porque Genreau tivo algunha acción boa e bastantes malas, pero daba a sensación de estar un pouquiño perdido, no? De non atoparse, aínda non ter esa química cos compañeiros, de estar incómodo, de non saber moi ben onde ubicarse. É un xogador que eu creo que non pode xogar de costas e tampouco iniciar a xogada, que ten que ter liberdade para moverse, igual intercambiando un poquiño posicións con Mario, de Mario vindo a recibir e el cortando, e iso non o puidemos ver, entonces así máis complicado. Aquí nesta imaxe vemos un pouco o que comentaba, o Depor non ten moita salida, e o que fai Barcia é, vale, busco cun balonciño medio templado ao peito a Barbero, sí, a Zaca, para que lla deixe de cara a Yeremay. Que pasa? Que se non gañas ese duelo, pois estás perdido porque o Castellón vaite metendo cara atrás, que foi o que pasou. Outra acción máis, o Castellón esperando, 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 métenlle, recibe Barcia, Barcia fai un control longo, xa ten que facer unha conducción, perde balón e o que se provoca é un contragolpe do Castellón que, se lembrades esta xogada, acaba en 2-2 e non sei se Pablo Vázquez a que a solventa. Dunha mala conducción, dun mal control e unha conducción mala de Barcia, mirad o que se xenera por iso, por non ter calma, por decidir mal e por ejecutar mal. Creo que o equipo, como ben dis, tamén estaba incómodo por o césped, seguramente. E si o Castellón foi capaz de maniatar o Deportivo coa presión, o que provocou que estivese mellor nese traballo sin balón e que tamén tivese logo opcións con pelota, porque ademais de estar bastante ben nesa presión, estivo moi ben con balón, un equipo moi móvil, moi incómodo de marcar, e aquí vemos como chega o gol, no? Con esa superioridade que o equipo castellonense sempre trataba de xerar por dentro, Irra Suero entre liñas, Calatrava conducindo e atraendo rivales, ninguén o referencia a Suero, métenlle o balón filtrado e o que fai Suero é directamente meter un cambio de orientación cara a Mabil. É verdad que Chimo chega a cortar en primeira instancia, pero logo todos xa sabemos o que pasa, no? Que ese balón dividido gaña o con falta obvia Bertrud e acaba en gol. Bueno, foi unha das posibilidades positivas que tivo Castellón, que xogaba con catro defensas, pero moitas veces colocaba os dous laterales por dentro. Vemos aquí como eses cinco homes xeraban moitísima superioridade por dentro. O máis retrasado é Van de Bel, que é o pivote. Os dous que están máis preto del son os dous laterales, e logo están Suero e Jojic, é dicir, o medio centro e media punta, con moitísima xente por dentro, facía moi difícil que o equipo se puidese, bueno, que puidesen marcar. E ademais, logo, pois tiñan tamén unha capacidade para salir ao contragolpe tremendo, porque o Depor xa non é que perdese solo balóns nas inmediacións propias, é que logo, unha vez progresaba, tampouco tiña pausa, estivo moi mal a nivel de acerto en todo, no? Vemos aquí como Zaca tenta facer un cambio de orientación e o balón acaba en Mabil, claro, no momento no que estás tan aberto e perdes ese balón tan fácil, o que provoca é un contragolpe letal, e máis o Castellón se activa como se activa. Mabil recibe, Suero vai a descarga, cédella de cara a Van de Belt e Van de Belt xa mete o balón outra vez nunha contra peligrosísima. Así foi un pouco esa primeira parte e imos seguir esa segunda. Sí, o sea, Hombre. Mi sensación, aparte de Jorge Lema, que viene aquí a decir que son todos muy malos, la sensación también de esa primera parte, ¿no? Es que se nos contagia un poco ese ritmo del Castellón, que el Castellón está un poco acostumbrado a ese caos organizado, porque creo que tienen un caos organizado muy interesante. Tal cual. Pero tú cuando no interpretas bien ese caos organizado, tú lo que vives es en el caos. Y era lo que nos pasaba. Cuando teníamos el balón, es en plan de, vale, tienen muchos ahora, aquí en nuestro campo, vamos a salir rápido. Pero es que el Castellón conseguía recuperar, conseguía ganarnos y aparte no estábamos finos con el balón. De hecho, os lo decía yo ayer, en plan de, tienen que acabar reventados porque no paran. Es decir, el número de kilómetros, hoy se acaba el Depor, ¿no? Creo que el que más kilómetros hizo fue José Ángel. Yo creo que los kilómetros que hizo José Ángel los hizo el que menos corrió del Castellón ayer. Es una de las claves de este equipo, ¿no? Equipo muy, muy móvil, que es difícil de marcar. Sí, moi difícil de marcar, va moito a duelos e eu creo que o Depor tiña, pois moitas veces vimos chegar ao Castellón, daba a sensación como que con moitos homes e moi libres. Bueno, porque o Depor estaba como, non quero meter o pé para non ser desbordado, non quero que me gañen a posición, non quero desestruturarme, pero claro, no momento no que te chegan e ti estás un pouquiño pasivo, pois o que concedes ao final son facilidades. Máis aló diso, esa presión do Castellón da que comentamos, bueno, no momento de dar o pase, insistimos, era cando iban a apretar e o que provoca aquí é o 2-1. Outra vez precipitado o Depor, mételle o balón Helton a Obrador, vedes que Chirino, que é o lateral dereito, xa detecta eso e vai a por el, e o que se genera é un 2 contra 1 de Obrador contra Chirino e contra Cala, que está medio marcando a Barcia, medio marcando a Obrador, van os dous contra el, Obrador non está vivo, está torpón, e o que se provoca é unha pérdida de balón Fijadevos donde, que bueno, o Depor medio acaba recuperando, pero acaba perdendo rapidamente e a xogada acaba pois eso, en banda, centro de Chirino e gol. En banda, centro de Chirino e gol, que dis ti, bueno, e o fixeron ben. Sí, eles fixérono ben, pero fijadevos que hai aí casi un 3 para 1. Chirino, que é central, pero é moi bo, con balón, desborda a Obrador, lesiona a Obrador, porque nesa acción en na que se torce a rodilla, e o Depor está nesa faceta contemplativa de ai, non quero sair, non quero meter o pé para non desestruturarme. Bueno, 3 para 1 prácticamente, ninguén fai a cobertura a Obrador, ninguén vai a tapar ben o centro a Chirino, e o que se provoca é centro fácil, Pablo Vázquez despexa como pode, bastante fai, e, como vedes, na frontal da área ninguén, acaba conseguindo Bertruz ese gol. Así foi, así foi. Non había moito máis que facer e o Depor tiña que reaccionar e eu creo que tampouco reaccionou demasiado, que tivo un pouquiño de puntualidade á hora de atopar o gol. Era tan sinxelo como ter un pouquiño de pausa, e mover o Castellón. Vemos aquí como nesta acción que sí que ten pausa, José Ángel se mete entre centrais, no momento no que tes tres, no que se poden colocar os tres para iniciar, bueno, o equipo é máis amplio, ten máis tempo, o Castellón tense que abrir máis e xa non chega tan fácil a presionar. Vemos a Mella aí marcado por dentro e o que provoca esa posición de Mella é que Chimo teña todo o carril. José Ángel mételle un cambio de orientación moi bo, o Depor pode atacar, creo que o centro non acaba en nada, pero como o equipo xa estaba ben volcadiño e eles metidos atrás, fai unha presión tras pérdida moi boa e acaba provocando ese córner que acaba co empate de Pablo Vázquez. Un empate para min inmerecido porque foi o único remate da segunda parte do Deportivo. A partir de entonces foi un Depor que eu creo que foi intentando sobrevivir cos cambios, en Fulu non termina de entrar no partido. Vemos aquí esa pasividade de que falamos do Deportivo, no? Sensación de que como o Castellón era moi móvil non quería desestruturarse, pero confundiu un poquiño ese non desestruturarse con non meter o pé, non ser agresivo. Como pode ser que Alberto Jiménez meta un pase a Van de Velde que está solo, Van de Velde poida girarse e meta un pase a Cala que está solo, porque en Fulu non se decide a ir a por Van de Velde e porque Barcia, para non sair de posición, non se decide a ir a por Cala. Acaba a situación en ocasión clara do Castellón, unha máis, e, curiosamente, comentábamolo antes de a micro pechado, xa para rematar, que temos que marchar prácticamente, o Depor mellora cando entra Petxarroman. A ver, cuando entra Petxarroman, yo creo que todos en el directo eran plan de, ¿qué vas a hacer? ¿Cómo los vas a colocar? O... Pero al final lo que es cierto es lo que decías antes. A mí la sensación que me queda en este partido es como que cuando jugabas al baloncesto y jugabas en zona, no te podías salir de tu pequeña baldosa, porque sabías que si te salías de la baldosa te la liaban, te atraían, te buscaban huecos, ¿no? Entonces la sensación es que el Depor intenta que un equipo tan móvil no te haga. O sea, no hacer aguas tú, pero el problema era a la hora de salir, y a la hora de salir nos costaba justamente porque lo que analizaste, ¿no? En el resto de diapositivas. ¿Qué pasa? Cuando sale Petxarroman, tal y donde lo coloca, y yo creo que se suma a que creo que ya estaba Barbero. Sí. Barbero consigue dejar muchas de cara, porque al final Barbero sí que bajó varias, y al bajar varias, al encontrar un tío que está más alto, que al Castellón la energía ya le estaba empezando a bajar un poquito, no mucho, pero un poquito. Yo creo que ahí es donde el Depor podría haber hecho daño, y es donde yo tenía la convicción, ya sabéis que yo siempre soy el optimista, pero sí que es cierto que tenía la convicción que en alguno los íbamos a poder pillar, porque al final tienes jugadores que son capaces de hacer eso. La pena fue que no tiras más a puerta. No, é que foi eso, é que a entrada de Petxarroman, que xogou moi alto, tamén polo que dicías ti, porque Barbero permite posicionar o equipo un pouquiño máis alto con esas deixadas de cara e demais, o que provocou foi que o Depor conseguise oxíxeno, pero nada máis tampouco, non vaiamos máis, insistimos, o Depor non tirou máis que o remate de Pablo Vázquez en toda a segunda metade. 6 remates a portería, bueno, 6 remates en total contra 16 do Castellón e as que non caíron, porque foi unha sensación de constante asedio, de moitas situacións desas que falamos do Deportivo, no? De chegar, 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 e ás veces que son ocasións ou chegadas moi claras, pero nin sequera acaban en remate. Pois desas houbo moitísimas, pero coa entrada de Petxarroman, que se colocou aí moi ben entre liñas, fijando a Mabil, aí vedes que é o que está marcado co foco, coa luz, e o que provocou foi que o Depor gañase espacio e puidese ter un poquiño máis de pausa. Xuntouse Jurado con Mfulu, cos centrais, con Mario, con Yere, bueno, e vedes que o Castellón estaba moitísimo máis desestruturado, porque o que non se podía permitir era deixar ao lateral solo, con Mella aí tamén fijando en banda, bueno, había lateral extremo aí fijados por parte do Depor con Mella e Petxarroman, e o que conseguía o Deportivo aí era ter poquiño máis de tempo. Si vos fijades, pois o equipo o Castellón está moitísimo máis desestruturado. Hai un por aí presionando, outro que non sabe moi ben onde estar, dous mediocentros demasiado solos. Bueno, gañou tempo, gañou pausa, conseguiu amarrar un empate que, insisto, máis aló de polémicas arbitrais e máis aló de que o Deportivo nalgunha transición moi puntual sí que tivo ocasións na primeira parte, eu creo que é un empate que nos debería saber moi ben polo pouco visto no partido por parte do Depor. Sí, yo creo que en el análisis a posteriori, es decir, en el lunes canónico de a balón parado se analizaría como un buen empate por lo visto, porque al final es eso, vas perdiendo, tienes solo un tiro a puerta, que es el del remate de Pablo Vázquez, y te llevas ese punto. Y sobre todo la sensación de que en ningún momento has sido capaz de darle la vuelta al Castellón, solo cuando el Castellón empezaba un poquito de aflojear por cansancio. Entonces, bueno, nos quedamos con ese punto. Tenemos luego partido importante este fin de semana. Nos viene a ver el Cartagena. No vamos a hablar de cómo está el Cartagena, porque eso lo haremos el próximo viernes en la previa para Patreon. Lo que sí, quiero aprovechar una cosa. Los que estéis ahora por aquí, los que nos vais a ver después, comentadnos qué os parece este formato, si os gusta este formato individual, si os gusta que lo hagamos los martes, porque nos va a dar un poquito más de tiempo, un poquito más reposado. Dejadnos en los comentarios, que me interesa saber vuestra opinión, lo que os gustaría ver, lo que no, qué os parece, porque ya te digo, van a ser píldoras. Vamos a probar determinadas cosas, vamos a probar alguna cosa, esta es una de ellas. Hoy es como si fuera el piloto, ¿vale? Cuando esas series sacan ese primer episodio de una hora, pues hoy lo hemos hecho Xurxo y yo. Ahora nos tenemos que ir porque tenemos nuestros quehaceres. Pero, Xurxo, yo creo que ha estado bien, ¿eh? Sí, interesante, interesante aí separar un pouquiño a balón parado deste análisis, como me dicías ti pola tarde, café para cafeteros. Bueno, aí o tendes, media horiña, non está mal, media horiña en aberto, que creo que hai que valorar moito. E os que queirades seguir co noso contido e apoiando tamén estas cousas que son en aberto, pero non son gratis, por desgracia, porque o tempo vale diñeiro, pois podedes, para empezar, home, dadelle o like aquí ao vídeo, que non custa nada, e se vos queredes suscribir, pois aquí está o enlace de Patreon. Y comentad, que está el canal muy triste sin comentarios. Comentad cosas ahí abajo, justo tenéis una cajita abajo con comentarios y dejad por ahí vuestro comentario, qué os pareció, qué no, qué os gustaría ver. Y, Xurxo, si te parece, cerramos porque aparte, vamos a contar otra cosa más y ya cierro. No está Fer tampoco hoy, con lo cual llevamos dos programas sin Fernando. No sabemos muy bien qué estamos haciendo, pero mira, por aquí hay cosas que seguramente nos permitan cerrar, así que ¿alguna cosa más, Xurxo? Nada máis, que informarémosvos da grella, da parrilla do que queda de semana, que aínda hai cousiñas. Pues nos vemos esta semana, hablamos como siempre, muchísimas gracias a los que estáis del otro lado viendo el programa, a los Patreon que nos están apoyando, a los que visitáis la web, a los que compartís en Twitter, a los que nos saludáis por la calle, a mi madre, a mi padre, a todo el mundo, a Xurxo, que está aquí también conmigo haciendo cosas, a Jorge Lema, que andaba por ahí, que te echamos de menos esta semana, ya has visto, no pudo ser, semana rara. Sin más, que tengáis muy buena semana y le voy a dar al botón de cerrar porque me enrollo yo solo, la culpa no era de Jorge Lema. Chao, chao. Chao.